É un feito que toda unha vida non supón a realización dos desexos dunha persoa, senón somente un camiño que conduce ao seu destino. Cando me amei de verdade, puiden percibir que a miña angustia e o meu sufrimento vital non son senón sinais de que vou en contra das miñas propias verdades. Cando me amei de verdade, comecei a librarme de todo. Persoas, situacións, todo o que empurrase cara abaixo. Ao principio, a miña razón chamoume egoísta e aprendín que a miña mente pode torturarme ou decepcionarme. Deixa de autoenviarte cartas. Ese recitado... Espérate, quen és? Anda, ven. Primeira lección. Pode ser feo, pero ses inteligente. Honesto, respetuoso e boa xente. Como unha cousa non ten que ver ca outra, seguirá sendo feo. Caca de cadelo, se non arranxas ese pelo, o do arrebato pero feo. Vale, vale, entendo o que queres dicir, pero entón que podo facer? Partindo do que partimos, imos ter que traballar. Duro! Primeiro terás que arriscar, a ver que o que podes pescar. Se non cambias de actitude, ninguén te vai mandar nudes demais. Iniciativa, espabila, ponte as pilas. A rapaz acaba de pasar, e ti estás a pasmar. A rapaz pasou, nin me mirou. Que cas que faga, tirar piropos ao chou. Vale, terceira lección. Marcarse obxectivos reais. Queres dicir reais porque ao mellor algunha persoa no mundo pode pensar que ti non é real? Xa non só porque isto é unha curta de ficción, senón porque ademais de forma diaxética tan só existes na miña mente. O refiriste a real porque debo marcar un obxectivo máis acorde a quen eu sou? Apunta. Ou con real refiriste a da casa real? Aula patiño de Lugo, que non sabía lixare. Xa me llegue a porta pra poder lle axudare. Eu non che pedín axuda, desenvolvome moi ben. Hai que inventar rapacinhos e nunca metelo. Penso que na piringalla non do mollado a caralla. Marcho para Milagrosa, que esa é zona marchosa. Deixo que vas aprendendo, polo menos de actitude. Ata aquí o meu traballo, que veña desde que axude. Bueno, pois nada, que moitas grazas por todo, que sepas que és criminal. Cric criminal! Que ten copyright. Vale, perdoa. Bueno, pois iso, o dito, que moitas grazas por todo e que nada, que xa te recomendaré aos colegas, porque a verdade é que boa falta lles fai. Empezou bicando sobres pa finxirte rapaza, quen fachende a na casa pasa fame na praza. Trotaba yo ben feito pola tita Lola, a coche emocional máis guapa e a que máis che mola.